Dende a Marea Atlántica queremos apoiar a folga convocada polo profesorado para os días 10 e 16 deste mes, demandando, e eu creo que con moita lógica, que as administracións poñan os medios e os recursos necesarios para un inicio das clases en condicións de seguridade. A Xunta de Galicia e o Concello da Coruña non fixeron os deberes. Quedan uns días e pedímoslle, por favor, que se poñan as pilas, porque a veciñanza coruñesa merece que empecemos o curso escolar con seguridade e con garantías. Seguimos botando en falta máis recursos de profesorado que permitan diminuir as ratios por aula, seguimos botando en falta esa enfermería necesaria nos centros escolares, o reforzo do persoal de limpeza e os medios axeitados para que a comunidade educativa siga podendo levar a cabo o seu labor. Para iso, dende a Marea Atlántica, propoñémoslle varias medidas que son sinxelas, asequibles e que se poden facer dende xa. Unha é ampliar o contrato municipal de limpeza. Hai fondos no orzamento de educación disponibles para facelo. Outra é que se garantice que hai entradas e saídas dos coles sen aglomeracións. Para iso se poden facer as rúas peonís. Solicitámosles tamén que se reforce o profesorado, igual que se están facendo nos centros privados da nosa cidade, nos centros públicos queremos tamén servizos de enfermería, queremos tamén educadoras sociais que permitan recuperar eses 6 meses perdidos. Pedimos tamén que se axilice o trámite das becas comedor, aínda non están adxudicadas e supón unha medida moi necesaria para moitas familias. Solicitamos tamén que se elabore unha listaxe de instalacións municipais disponibles para os centros educativos que precisen, por mor das necesidades e do protocolo actual, ampliar as súas instalacións. Outra é a conciliación. Levamos 6 meses nos que as mulleres, lamentablemente ainda é así, vimos asumindo unha maior carga de coidados. Non sabemos que vai pasar coas actividades extraescolares, non sabemos que vai pasar en casos de rebrotes e de protocolos, e a verdade é que nos parece unha falta de responsabilidade moi grande, tanto por parte da Xunta como por parte do Concello, que ni sequera teñan unha interlocución fluida para responder cada unha delas ás súas responsabilidades. Non se pode deixar a xestión da pandemia en mans da comunidade educativa, mentres a Administración pretende unha volta ao curso escolar a custo cero.